A mí me parece que o Partido Popular e a Xunta de Galicia o primeiro que non teñen é modelo. Non son capaces de dicirlle a todos os galegos e galegas que modelo teñen. Eu sí defendo un modelo federal, un modelo donde efectivamente a nosa comunidade mellore a súa financiación, pero voulle poñer algúns exemplos. Fai 2 meses o conselleiro de Economía de Galicia decía que lle facían falta 500 millóns para reforzar os servicios públicos, non? Bueno, aí xa hai unha oferta que supera eses 500 millóns, máis a condonación da débeda, que siguen sin aceptala. O problema desto é que quen ten a responsabilidade de presentar un modelo non o ten. Aquí nos pode gustar o modelo que se presenta por parte do goberno, e eu son dos que creo que hai que mellorar esa oferta que presenta o goberno en relación con Galicia. Pero hai outros dous partidos, unhos que insisten en que o modelo é o concerto, un modelo que hoxe a inmensa maioría dos galegos e galegas se apartan del porque consideran que é moi malo para Galicia. E hai outro que é o partido que ten a responsabilidade de dirixir os intereses da nosa comunidade autónoma, que é o Partido Popular, que non ten modelo, porque ninguén dos que está aquí é capaz de decirnos que modelo ten o Partido Popular, non solamente o de Galicia, porque entendo que o modelo tamén ten que telo a nivel do Estado, non? Evidentemente, porque senón tería os intereses do Partido Popular de Galicia, o Partido Popular de Murcia e os de Valencia. Sobre eso nin unha palabra. Hai un Partido Popular que non ten modelo de financiamento autonómico. E é máis, son capaces de decir que xa o presentarán dentro dun ano. Bueno, a mí me parece absolutamente intolerable, non? Hai un modelo encima da mesa co que se debe discutir, co que se debe negociar, que apunta unha boa letra e ora hai que afinar esa música. Eu creo que para Galicia é millorable, pero para eso hai que sentarse a negociar e a falar.